concordo coa voceira do Bloque Nacionalista Galego de que nos teria gustado asistir, sobre todo por parte do Partido Popular, a un debate máis en profundidade de un tema de tanta importancia. E esperemos que hoxe non volvamos a ver o despliegue das plumas de Cortello por parte do señor Rodríguez cara ao señor Bugallo para engatusalo con oferta de consenso baleiro, porque o pavo real, o mellor detrás do pavo real está a mantis religiosa, o señor Bugallo. Resístase aos atractivos do señor Rodríguez. Pero é unha proposta baleira, é unha proposta baleira, señor Rodríguez. Non entrou en toda a comisión porque non pode ao fondo da cuestión. Eu vou decir uns datos porque supoño que cando se elabora unha nova lei se terá que ter en conta o contexto. Vivendas existentes en Galiza 1.606.000, datos do ano 2011. Superficie de solo urbano e urbanizable vacante 466.017.000 metros cuadrados, máis de 46.000 hectáreas de solo urbano e urbanizable vacante. Capacidade para as novas vivendas 800.000 no ano 2014. Superficie de solo urbanizado industrial disponible 7.311.933 metros cuadrados, datos de 2013. Superficie de novo solo industrial previsto 25 millóns de metros cuadrados, ano 2013. Gustaríame saber se estes datos se tiveron en conta para establecer as prioridades os objetivos da elaboración na nova lei do solo. Tamén se debería de ter en conta de que só temos 11% do territorio con alguna figura de protección, que só temos e está baixando 21% da superficie agraria útil pola invasión de outro tipo de usos ou incluso simplemente polo abandono. Gustaríame saber cales foron as medidas que se incorporaron a este ditame para evitar o abandono dos núcleos de poboación, máis de 1000 nestes momentos. Gostaríame saber se se tivo en conta que este país presenta un déficit na balanza de alimentos de 900 millóns de euros todos os anos e que, polo tanto, se sacase a conclusión de que hai que proteger os solos con vocación agraria. Gostaríame saber se se tivo en conta os efectos da burbulla inmobiliaria, do estopido da burbulla inmobiliaria na elaboración desta nova lei do solo. Gostaríame saber se se tivo en conta a relación entre este modelo da burbulla inmobiliaria e a corrupción nas administracións públicas. Gostaríame saber tamén se se tivo en conta a situación económica das administracións públicas, nomeadamente dos concellos, para elaborar unha lei que permita abaratar a prestación de servicios por parte dos concellos. Para nós este é o concello, o contexto no que se debería de elaborar unha nova lei do solo, pero para nós a Xunta de Galicia non sacou as mesmas conclusións que sacamos nós neste contexto. O que a nós nos parece lógico e tendo en conta o interés xeral é que as liñas mestras da nova lei deberían de ser, para evitar caer nos erros do pasado, entre outras, priorizar a rehabilitación e a regeneración urbana sobre o crecemento e a expansión urbana, definir políticas para poñer en uso as vivendas xa existentes e construídas para garantir o dereito á vivenda de toda a poboación, polo innecesario da expansión urbana e para ser a base do noso futuro apostar pola conservación de espazos con alto valor ambiental, paisaxístico, patrimonial, etc. Limitar o máximo a expansión urbanística que os dana. Evitar os custes que provocan un crecemento incontrolado en base á especulación, o que non é máis que unha versión máis da privatización dos beneficios e a socialización dos custes. Protexer os solos de alto valor agronómico co obxectivo de conservar un recurso que non é renovable e aumentar a superficie agraria útil ata chegar ás cifras, polo menos, da media europea, co fin de reducir a dependencia alimentaria e de acadar a creación de emprego e revitalización do rural en base á producción de alimentos. Frente a estas conclusións que a nós nos parecen lógica en procura do interés xeral, a Xunta de Galicia propón precisamente o contrario: afondar máis no modelo liberalizador, na destrución de valores naturais, na facilitación da especulación e dar vía libre ao espolio dos nosos recursos, do noso medio natural. Adóptase un medio liberalizador inspirándose na lei do 98 do señor Aznar, modelo que se implantou coa promesa de abaratar o prezo da vivenda, pero
o período onde se promoveu a liberalización do solo corresponde co período onde máis medrou o prezo da vivenda. O anteproxecto da lei afastase do modelo de sostibilidade. Calqueira solo rústico será susceptible de ser reclasificado e clasificado como urbanizable, tanto si se trata de solo rústico común, no artigo 30.3, como se solo rústico de especial protección, artigo 31.5. Suprímese a distinción entre solo urbanizable delimitado, programado e non programado, como se fixera o Real Decreto Lei de Medidas Liberalizadoras en materia de solo. Con estas dúas consecuencias, que o que se fai, por eso decía eu, que vai facer o Partido Popular co patrimonio construído, que as vivendas baleiras? Porque si os promotores se lle fai tan fácil a expansión urbanística, a reclasificación de solos a precio baixo, se ainda encima non se lle ponen prazos para a súa execución e se facilita a retención especulativa do solo, como van a querer vostedes que haixa incentivos para recuperar as vivendas xa construídas? A ver se me contestan, se ten tempo, aparte de desplegar as plumas, señor Rodríguez. Redúcese a protección do solo rústico que pasa a ser concebido como espacio residual excluído da planificación. Recordo os datos anteriores. Vivendas existentes, superficie de solo urbano, capacidade para 800.000 novas vivendas. Por lo tanto, con estes datos, señor Rodríguez, o principal problema non é hoxe a escaseza de solo urbanizable de vivendas, sino o exceso e infrautilización dos mesmos. E, por lo tanto, o objetivo do planeamento non debe de ser xa o de seguir incentivando o crecemento urbano, sino o de planificar a reutilización do stock do solo de vivendas xa existente, para redimensionalo e facer un uso máis inteligente do mesmo. Tampouco existe nesta lei ninguna referencia a rexeneración e a rehabilitación urbana. O grosso desta lei é o crecemento, unha vez máis, o crecemento urbano. Cando neste país hai 299.000 vivendas baleiras, hai 33.000 vivendas novas sen vender e hai 180.000 vivendas en mal estado, e vostedes non lle dedican ningún artigo a rehabilitación e a rexeneración urbana. Como é posible isto? E despois está outro dos objetivos desta lei, que é a desprotección do solo rústico para dar entrada a determinados negocios. E isto, esta nova modificación da lei no solo rústico, encaixa perfectamente cos plans sectoriais de actividades extractivas, co plan director da Rede Natura recentemente aprobado. Encaixa, por que? Porque elimina as competencias dos concellos para facer determinacións en solo rústico. E aí, no solo rústico, van a prevalecer estes plans sectoriais. Plans sectoriais de actividades extractivas, por exemplo, que generaliza todo o uso do territorio para actividades extractivas. Un plan director da Rede Natura que vai permitir a consolidación de actividades mineiras en espacios protegidos e a súa ampliación, incluso. Por lo tanto, esta desprotección do solo rústico que se traduce na eliminación das categorías de solo rústico de protección agropecuaria e na eliminación de solo rústico de protección forestal, non entendemos nun país, cos datos que antes lle dixen, que se reduce a superficie agraria útil, como, ainda encima, se desprotexe máis o solo rústico de protección agropecuaria. Tampouco se protexen os bosques autóctonos, por tanto, e redúcense considerablemente tamén o solo rústico de protección de costas, tamén a aplicación da nova lei de costas do Partido Popular, de 200 a 100 metros, 20 metros nas rías. O solo rústico de protección de espacios naturais tamén se reduce, o solo rústico de protección da paisaxe tamén se reduce, o solo rústico de protección patrimonial tamén se reduce, e tamén se eliminan os estándares de calidade. Se eliminan todos os estándares de calidade de espacios libres, de espazos verdes, de zonas para dotacións, etc. E é máis do mesmo, eliminar aquelas retorno das plusvalías que teñen que vir á comunidade. E é máis beneficio para uns e menos beneficios para a comunidade. Tamén se insiste na eliminación da perda do control público, na eliminación tamén das medidas de participación cidadá. Tamén a única medida de participación cidadá que propoñen é unha plataforma digital da cal non explica ninguna das medidas que vai. Tamén reduce as potestades para a reposición da legalidade urbanística. Máis libres, ainda máis, señor conselleiro, máis libres para facer o que vostedes lle petan. Reduce a autonomía local, como xa decía, e aprofundiza na indefensión dos pequenos propietarios que estarán, evidentemente, en mans de aqueles que xunten polo menos o 25% nun ámbito de actuación. Indefensión que nos parece injustificable. Por tanto, para nós esta proposición
de dictamen é inaceptable, porque non atende o interés xeral. Non ten en conta realmente o contexto existente e non ten en conta os erros do pasado, non ten en conta o sufrimento que tivo o estoupido da burbulla inmobiliaria e non se toman ninguna medida para paliar os seus efectos. Non garante tampouco, que é unha cuestión moi importante da que non se fala, que é o delito de constitucional da vivenda. Por lo tanto, é un retorno ao pasado e o peor dos nosos pasados. Nada máis, e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.